Ola, son Mou, do Estudio Mutante Creativo. Estou en Olveiroa, Dumbría, pintando un mural para o proxecto Arte no Camiño da Deputación da Coruña. Para min o máis importante deste proxecto é levar a arte á rúa, e nesta ocasión leválo ao Camiño de Santiago, e que a xente poida interactuar ca miña obra e democratizar a arte, vamos. Escollín estes elementos basándome nunha lenda que hai nesta zona, en Dumbría, que é a lenda do Wagner. Non quería representalo como o Wagner en sí, senón darlle unha volta, non? E facer algo máis simbólica a imaxe. Entonces, o que quería representar é unha simboloxía do camiño interno que temos todos, non? Ese animal que levamos dentro, e tamén facer un paralelismo co Camiño de Santiago, non? E a reacción é moi positiva, non? E todos a xente, os peregríns, non? Que pasan, pois ao principio mostran o seu asombro, non? Porque igual non se esperan nunha aldea tan pequena que haxa este tipo de arte, non? Na rúa. E sobre todo positivo ca veciñanza. Todas as tardes nos sentábamos un pouco, falábamos do que estaba facendo, e a verdad que o intercambio de ideas e o diálogo, non? Que é o que se trata, non? Facer as obras na rúa, que haxa un diálogo co transeúnte, creo que é o máis especial de todo. Principalmente creo que contribúo a empezar co patrimonio artístico muralístico na zona, nestes camiños que igual non agroman este tipo de iniciativas de por sí. Penso que é unha boa iniciativa para comezar e sacar a arte á rúa. Convídovos a todos que veñades a ver o meu mural a Dumbría, Olveiroa, que está no camiño Fisterra-Muxía.